flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O gran roubo de Polly. ¡Que mal cheira! Decorala con flores non vai cambiar nada. É a festa das flores, Max. Sí, participo coa miña bola. Vai quedar preciosa. Abaixo. Baixade a modo. Que é iso? É onde imos instalar un receptáculo grande cheo de pole de xunco. É un pole moi escaso que custa moito recoller. E, sobre todo, é delicioso. Un receptáculo cheo de pole de xunco. Vaya, é o meu soño de sempre. Non o provei nunca. Onde está? Tes que agardar ata a noite. Agora mesmo, o receptáculo grande está na colmea da nosa convidada, a raíña de Malva Real. Deberíano entregar a xiña. Oh, espero que todo vaya ben. Un pole tan valioso pode atraer ollos envexosos. Oh, Collinte! É a vespa! Non me tocaches! Dixéramos en voar. As avespas, rápido, agachádevos! Vos ides estar agochados aí. Cal son eu? Oh, Os gardas terán que deixar o receptáculo grande. e daquela o pole de xunco é meu. queres dicir que é meu? Calade! E, sobre todo, non esquezades que darei a alarma coa flor trompeta. Os gardas volverán á colmea e vos colledelo pole de xunco. Se hai problemas, usade os tirafondas, entendido? Sí, xefe, se hai problemas, usamos a flor trompeta. Oístes iso? Ui, esas avespas danme calafríos. Esta flor no medio da fraga. Ali é onde as avespas van roubar o pole de xunco. Vamos, Willy, temos que avisar as abellas da Malva Real canto antes. Saia! Agarda por min! ¡Ay! ¡Qué bonita! ¡Intrusos! Salto! Rápido, teño que ver. Chade, rapaces, este non é sitio para xogar. Pero as avespas van a atacar o grupo. ¡Qué imaginación! Veña, marchade. Este pole non corre perigo ningún. Estámolo protexendo nós. Sí, pero Tranquilos, podedes volver á casa. as avespas van facer soar a alarma. Vamos, Willy, chegaremos ao fieito da fraga antes que eles. Temos que protexer o pole desas avespas horribles e a xiña. Oh, ben, comezamos cos tirafondas, non? Sí, non. Ferrete dixo que primeiro a trompeta e despois os tirafondas, pero só se é necesario. Estás seguro? Porque me gusta moito apuntarlles ás abellas. Vaya, mira pra aí, que fan aí eses dous argallantes? Rápido, Willy, sígueme. Yujú, vermes, onde estades?
Deixadevos ver, só queremos xogar con vosco, máis nada. Penso que imos usar a catapulta. Se queren xogar, imos xogar. Yuhu! ¡Yuhu! ¡Aquí estamos! Xa, fogo! ¡Ay, qué gracioso! Ai, a trompapulta. Catapeta. Oh, non, debe ser Ferrete. Rápido, o Pole está en perigo. É o sinal de alarma da colmea. Alguén ataca a colmea. Que facemos? Volvemos con isto. Non, estamos demasiado lonxe. Tardaríamos moito. Rápido, agochámolo nos fieitos. Non, agardade, non marchedes, é un truco. Temos que levar o Pole daqui, pero parece pesado. Por que non comemos un pouco Pole? Así poderemos levar un chisco mellor. Willy, Ferrete pode chegar en calquera momento. Vaya, Willy! Estábamos vos buscando para axudarnos a salvar o Pole. Genial, pois logo ides axudarnos. Vos, sodes parvos! Onde está o Pole? Os tirafondas eran o plan B por se o plan A non funcionaba. Ai, o plan... Ai. Agora! Vaya, vaya. Que pequenos vermes. Agora sodes ladróns, non? Este Pole non che pertence. Non pensaríades que me podíades coller así, verdade? Pois non está mal para ser un burato feito a correr. Deixádeme sair! Que é este cheiro horrible? A miña bola non dá noxo ningún. Enganáronnos. Somos uns parvos. Tanto ten, volvestes e podedes axudarnos. Axuda! Axuda! Xefe! Axudádeme! Axuda! Xefe! Onde estabades? Sacádeme daqui de contado! Que está? Mira, xefe! Sacádeme daqui! Parvo! É que é mellor que primeiro traamos o Pole. Sí, e cando volvamos sacámoste, xa verás. Co Pole vas estar de moito mellor humor, quizáis. Iso espero polo menos. Onde ides? Sacádeme daqui! Inmediatamente! Ferrete non vai desistir. Espero que os outros dous non o liberen axiña. Eu tamén. Eu sacrifiquei a miña bola. Acouga, imos te axudar a facer unha nova. E ao mellor facemos máis dunha. Oh, mirade! É o receptáculo grande. Maia! Willy! É tarde. Que pasou? Atacaron-nos Ferrete e máis os seus amigos. Seguro que as avespas volven. E necesito que me axuden. Podo contar con vosco desta vez? Pois claro. Vale, o que imos facer é isto. Fainos falta un plan para recuperar o Pole. E se usamos os tirafondas? Maia, chegaron as avespas. Lévasme onde elas. As avespas son uns adversarios terribles. É unha sorte que dice Doz non saiban o do teu túnel. Especialmente este que vai dar xusto debaixo do receptáculo. Pensar que poderían valeirar o receptáculo grande sen que se decatase ninguén.
o túnel. Esa abelliña non é moi lista. É unha honra estar hoxe convosco para celebrarmos xuntos a festa das flores. Rápido, xa comezou o discurso, non van tardar moito en inaugurar a E festa. compartir convosco este día tan especial con todas estas preciosas flores e máis cun pole tan maravilloso. E para min é un gran placer darvos este pole tan escaso. Oi. Recollido polas nosas abellas para esta festa. O pole de xunco. Oh, está baleiro. Ai, non. ¡Que desastre! Non se preocupe, non se preocupe. Mire! ¡Cuidado! ¡Cuidado! ¡Apartade! Onde estaba? Primeiro quero lles dar as grazas a Maia, a Willy e aos seus amigos pola súa fouteza. Moitas grazas, maxestade. Danos permiso para probar o pole xa. Toma, Willy, toma. Penso que o mereces. Ven que comeza a festa. Con este pole para comer, as avespas non hai que temer. Falando de avespas, sei de 3 que deben estar levando unha boa sorpresa agora mesmiño. Ese cheiro outra vez. Que trouxestes, parvos?